Nunha terra moi lonxana, vivía un poderoso rei chamado Vikram. Era coñecido en todo o seu reino pola súa forza e os seus grandes castelos. A xente respectaba o seu poder, pero a miúdo tamén lle tiña un pouco de medo. O rei Vikram cría que o respecto se mostraba a través da riqueza e dos grandes presentes. Pensaba que canto máis caro era un agasallo, máis respecto mostraba verdadeiramente. Encantáballe recibir xoias brillantes e ouro pesado dos seus súbditos. Un día, o rei anunciou un gran banquete. Todos no reino foron convidados a celebrar o seu aniversario. Pediu a súa xente que trouxesen agasallos para mostrar a súa lealdade e respecto. Eses salóns do palacio encheronse de deliciosas comidas a base de plantas, risas e música. Aldeáns e nobres chegaron, levando moitos agasallos fermosos e caros. Había colares brillantes, sedas finas e sacos desbordantes de especias preciosas. O rei Vikram sorría, vendo como os seus cortesáns apilaban os tesouros. Cada agasallo, pensaba, era un sinal de canto admiraba ao seu pobo. Sentíase moi importante e forte. Entón, unha anciá chamada Devi camiñou lentamente cara adiante. Vestía con roupa sinxela, e as súas mans estaban baleiras, agás por un pequeno e perfecto mango. Era de cor amarela brillante e cheiraba doce. Ese cortesáns murmuraban e rían baixiño. Pensaban que Devi era parva por traer un agasallo tan pequeno e sinxelo ao poderoso rei. Algúns incluso pensaron que era unha falta de respecto. O rei Vikram viuna e engrou un pouco o ceño, aínda que intentou ocultalo. Un só mango, despois de todos os agasallos luxosos que recibira, isto parecía unha oferta realmente pobre. Preguntouse se ela realmente entendía o seu poder. Devi chegou ao trono do rei. Estendeu o mango, cos seus ollos centellando de amabilidade. Meu rei, dixo cunha voz clara e suave, traiolle esta froita sinxela. Ese cortesáns intercambiaron miradas, esperando que o rei se molestase. Pensaron que Devi sería rifada polo seu escaso agasallo. Pero Devi continuou, este mango creceu no meu pequeno xardín. Cuidaino con esmero todos os días. Observeino madurar baixo o sol, escollendo o máis perfecto para vostede. Non leva ouro, nin xoias, pero leva todo o meu corazón e a miña máis sincera admiración pola sabedoría que mostra ao gobernar a nosa terra. Rei Vikram sentouse máis erguido. Esperaba unha desculpa, ou quizáis unha excusa pola súa humilde ofrenda. En cambio, Devi falaba non de riqueza, senón de corazón. O verdadeiro respecto, meu rei, explicou Devi, non se mide polo que brilla ou canto custa. Mídese pola honestidade e o amor co que se dá. O verdadeiro respecto dun rei provén dos corazóns que toca, non do ouro que recolle. Este mango representa a miña crenza honesta na súa bondade, non o meu medo ao seu poder. Un silencio caeu sobre o gran salón. O rei Vikram mirou o único mango na man de Devi, logo as altísimas pilas de agasallos caros ao seu redor. Agora había a diferenza con claridade. Todos eses grandes tesouros foran traídos por deber, ou quizáis mesmo por medo. Pero o mango de Devi, tan pequeno e humilde, estaba cheo de respecto xenuíno e puro. Era un agasallo do corazón, dado libremente. Deuse conta de que todo o seu entendemento sobre o respecto fora incorrecto. Confundira o medo coa admiración e os grandes xestos coa verdadeira estima. Valorara o espectáculo externo sobre o sentimento interno. O rei Vikram levantouse, baixou do seu trono e tomou suavemente o mango da man de Devi. Mirou a anciá, unha nova comprensión nacendo nos seus ollos. Devi, anunciou, a súa voz resoando polo salón silencioso, vostede deume o agasallo máis valioso hoxe. Vostede ensinoume o verdadeiro significado do respecto. Desde ese día en diante, o rei Vikram cambiou. Gobernou con máis humildade e sabedoría. Escoitou máis a súa xente e traballou para gañar o seu respecto xenuíno, en lugar de só exixilo. O seu reino floreceu, non só con riqueza, senón con felicidade e armonía. A xente amaba ao seu rei non porque lle tivesen medo, senón porque el os respectaba, e a súa vez, eles ofreceronlle o seu respecto máis verdadeiro e sincero. Esta historia ensínanos que o verdadeiro respecto non se trata de poder ou cousas materiais. Trátase de aprecio xenuíno, amabilidade e comprensión entre as persoas. É dado libremente e sentido profundamente. Lembra, un simple acto de respecto xenuíno pode ser máis poderoso que calquera gran xesto. Esfórzate sempre por gañar respecto a través das túas accións e dao libremente aos demais. Se gozaches desta historia sobre o sorprendente poder do verdadeiro respecto, por favor, dalle a gústame a este vídeo e subscríbete a Galician Nepo para máis contos lendarios e leccións intemporais.